Coa aposta en valor e mobilización da superficie agraria actualmente abandonada ou infrautilizada. Non é só aumentar a base territorial das explotacións, nin é só aumentar a superficie agraria útil. Galiza precisa reverter os efectos do abandono do rural provocado por máis de 30 anos de política agraria común. A tremenda diminución da superficie agraria útil ocasionada polo peche de explotacións agrarias e agrogandeiras non só contribuíu ao empobrecemento do agro e das nosas vilas, sino que ademais é un dos motivos da magnitude dos incendios forestais e do negocio do lume en que o PP convertiu a prevención e extensión de incendios. O avellentamento da poboación e a crise demográfica tampouco é allea á crise agraria, nin tampouco á emigración que nestes momentos siga a aumentar entre os nosos mozos e mozas. Pero dentro das políticas impostas ao agro galego, a máis importante polos devastadores efectos que produciu foi a imposición das cotas lácteas. Supuxeron a liquidación de dúcias de miles de explotacións agrarias e o despoboamento, en algúns casos, de moitas aldeas do noso rural. A incorporación á Comunidade Económica Europea, no peor momento, 1986, senterse beneficiado da política láctea expansiva vixente na Comunidade Europea durante o período 64-84 coincidiu co establecemento do mecanismo de limitación de producción, é dicir, as cotas. Galicia entrou na Comunidade Europea sometida ao goberno español, que aceptou, a diferencia do que fixo Portugal, por exemplo, a implantación das cotas, que ademais aceptaron unha cota que conxelaba a produción de leite en Galiza a niveis de 1986. A ocasión que ofrece a próxima desaparición do sistema de cotas no ano 2015 vai estar chea de dificultades e novamente ímonos a topar coa carencia dunha industria láctea propia suficiente, mágoa dos fondos soterrados en alimentos lácteos. Pero con todo, Galiza ten condicións para consolidarse como a principal potencia láctea do Estado, así o indican os estudos elaborados pola propia Comisión Europea. Por esta razón, para que Galiza aproveite esta oportunidade, presento esta enmenda de adición á moción do BNG, un punto cuarto que reclama a dedicación de fondos no Plano de Desenvolvemento Rural 2013-2020 para a recuperación das explotacións lácteas abandonadas. Explotacións que en moitos casos dispoñen de base territorial e aínda dispoñen de maquinaria e de instalacións. Pode ser a ocasión para que moitos mozos e mozas volvan ou non se vayan do rural. Unha ocasión para empezar a ter no noso medio rural beneficios económicos, sociais e medioambientais. Polo tanto, apoyamos esta moción e esperamos que nos acepte esta enmenda para que esta oportunidade que se nos abre coa eliminación das cotas supoña un novo renacer no noso rural e unha fonte económica e de futuro dentro da producción láctea. Nada máis, moitas grazas. Grupo Parlamentario da Alternativa Galega de Esquerda, ten a palabra don Antón Sánchez.